O Concello de Muros investirá 200.000 euros na mellora do campo Eleuterio Balayo Tambén actuará na estrada que une o municipio con Carnota O Goberno Local de Muros traballa para desenvolver varias obras de melloras no municipio Unha delas é moi agardada polos veciños e polo Goberno Local Trátase do campo de fútbol Eleuterio Balayo, actuación que conta cun orzamento de 200.000 euros é a propia salida, a zona de salida do, do casco histórico, é unha zona que está moi deteriorada, ali hai unhas instalacións dunha antiga fábrica que, bueno, eh, ten un promotor que intenta rehabilitala, pero, bueno, sabedes que, con, que non é fácil obter os permisos para rehabilitar estas edificacións. E enfrente, pois, había un, hai unha zona, un espacio público que sufre un derrumbe no seu día e que estaba, bueno, pois, moi deteriorado. Tamén ali se elimina un punto importante de, de vertido e de entrada de auga salgada na, nas na redes de saneamento que perxudican bastante a depuradora. Outra actuación que xa se está a executar é na saída cara a Carnota. Nela realizarase unha adecuación do espazo e eliminouse un punto de vertido. Que é unha obra bueno, moi ansiada e moi desexada porque eh, un campo que ten un uso pois, moi intensivo, e eh, fins de semana pois, que hai 400 ou 500 rapaces ali xogando, a parte dos partidos que xogan os propios equipos de fútbol, ali xogan o, o volantes de baño e, e o club deportivo de, o de muros eh, son uso, pois, pues, con un uso moi intensivo e e, bueno, faltas de mantemento durante moito tempo, polo cal o estado do céspede pois, é, eh, bastante penoso. Entonces, bueno, se presentou un proxecto e creo que por fin, pois pues en breve tamén empezará. Bueno, está está xa encaminhada ahora e esperemos que empece xa en en poucos días.